Ricardo traballou que nos quere enseñar algo. Que nos trae, Pois mira, eu traio-vos unha cousa que podería ser un vídeo perfectamente meu, porque eu son exactamente a persoa que ides ver agora mesmo. Isto é, pois, ese tipo de persoas como a min que non podemos dormir ben se a cama non está perfectamente feita, as esquinas están perfectamente aliñadas, entón eu son este, aí me vedes. Como lle encanta a Ricardo falar do que el na cama, eh? Sí. Tanto pode... A pena que ti non o saibas, Bueno, David Zamora. Pero a vos non vos pasa. Pero aquí, desatopes, A ver. si se ven a meter fichas, eu pintado tamén. labios de ropa. E Xa me estás puxen así, tardando. puxenme discretita, dixen, isto vai ser tranquilo. No, vale. A ver, a vos non vos pasa, a min pásame moito, que eu non podo dormir se non teño a cama feita. No, non Entón, lle pasa a ninguén. como que non? A él. Son eu repugnante ahora. Sí, correcto. Eu se chego a casa despois de traballar e non teño a cama feita, antes de meterme, fago a cama e despois métome. Porque Carla tiene esa teoría que dis, pa que vou facer se pola noite me vou Ten meter toda a e vou pinta. Perdona, eu basome na ciencia, como o doutor Viso, porque din que hai bichos nas sábanas. Sí? Non sabes que hai bichos pequenos Sí, que non se claro. ven? Sí, sí, sí. Ácaros. Sí, ácaros. sí, sí. É lo, que son máis que bichos pequenos os ácaros. Entón, tes que airear, e hai que airear moitísimo para que se vayan os ácaros, verdad, Alicia? Con frío. Sí, claro. Claro, non poden estar tapados. Unha cousa é airear, outra cousa é levantarse e Pero deixar que di como queda a Alicia, cama. co frío marchan os ácaros, entón telos que Pero destapar. aproximadamente cantas horas aireas a túa cama? Pois o que tardes en volver á noite. Claro, 24 horas aireando. No. Oye, un día falaremos de... Vale, está moi ben o de facer a cama e tal, cada canto hai que cambiar as sábanas da Ui, cama. iso- Home, cada 15 días. Sí, eu tamén, aí creo que estamos de acordo. Ves, 15 bueno, días está ben. Eu cada semana, pero bueno. Eu diría máis ben cando máis cambia. Ti tampouco faz, pero faz algo. Faz algo. Ti que Ti fixeches? faz na Que nos habitación? traes, Carla? Que fixen? Bueno, eu hoxe